Moi boas, María. Ola, Marina. Seguimos co, co ano de Antonio Fraguas. Sí. Entón, como hasta, pasou o día, pasou pero, o día, pero non o ano. Entón. Non o ano, entón temos que seguir co... debemos seguir co, con publicacións adicadas a este autor. Pois sí, Antonio Fraguas, A cultura como forma de vida. Esta é a publicación que todos os anos a Universidade de Santiago fai sobre a persoa que se dedica ao Día das Letras, non? Desde o ano 83 coordina o Departamento de Filoloxía Galega, foi cando empezou a facelo, e polo visto pois esta idea xurdiu a partir do ano 70 que fixeron, creo recordar que Anxo Tarrío fixo como un folleto, daquela se dedicaba a Marcelo Valladares, e fixo como un folleto para, bueno, digamos que para meter a xente en materia, por decirlo xente, non? Entón, a partir dai pois xurdiu a idea. E desde o ano 83 fan unha chega á personalidade a que se dedica a revista, unha publicación, non é revista, bueno, é unha publicación, consta de varios artigos, artigos, cada un por distinta xente, non, pero a introdución e a edición é de Nieves Herrero Pérez e María Xesús Nogueira. Digamos que non? A introdución e a recopilación de toda de todos os artigos que dos un diferentes pouco a chega, autores. Ten como dúas partes. E por un lado, aspectos dunha vida, e por outro lado, pois fala da súa extensa obra antropolóxica. Entón, temos dúas partes ben diferenciadas, que unha é a biografía desde distintos puntos sí, de vista, e desde Antonio aspectos, non aspectos a da súa vida. Completa, sí, sino, por exemplo, sí. Como o etnógrafo de Cotobade, o profesor de xeografía, mellor dito. Tamén temos o seu achegamento a persoas relevantes, neste caso é Ramón sí, Otero Pedrallo, a militancia no Partido Nacionalista, non? E despois as achegas xa a obra antropolóxica, que xa son máis, digamos... bueno, máis específicas, máis porque é o ritual festivo, porque, por exemplo, que xa falamos de romerías e das romerías de Galicia. Así que, bueno, sempre é interesante, non? Sí, sí, cosas. Sí, que é interesante coñecer cada millor a figuras, eso, que ya dedicamos todo un ano, non? Un día especial, pero todo ano para ese día. Entón, vamos a recomendar... Antonio Fraguas, A cultura como forma de vida, que edita a Universidade de Santiago. Así que xa saben, si queren sabelo todo sobre este personaxe, non deixen de adquirir este libro.